Y hay que sacarlo para cargarse a los fallas todos. Hoxe estamos aquí con Nuria Vil, que Que é son eu. recitadora, Sí. correctore, poeta. E vamos falarvos un pouco dun proxecto que estás facendo un Verkami. Hoxe estamos aquí para falar de Delincuente e tamén para facerche unha entrevista alrededor de libros, que é algo novo que vou traer ao meu canal, mas non simplemente recomendando, senón que van ser preguntas un pouco alternativas, como libros para recomendar a xente que odiamos. Estrella mundial deste formato. Quería comezar, como sempre, dando as grazas á xente que está suscrita no meu Patreon. E moitas grazas aos Ondas Ideas, Guillerme, Hugo, Pantoxo, Calvaris, Carlos Fun, Un Rapa Transquilo, Mars Marcelin, Alba Guzmán Falcón e Sopificación, porque están inscritos no meu Patreon, chegando desde €1 mes, e agora vos tamén podedes facelo nesta ligazón que deixamos por aquí. Nuria está agora mesmo a facer unha campaña en Verkami para financiar unha produción que vai un pouco ao camiño entre a poesía, o audiovisual, faz aí unha mestura tamén con música. Quería como facer un pequeno chegamento a este proxecto e quería comezar precisamente polo título, que é O título é Delincuente. Quen o ia saber? Por que delincuente? Que é ser delincuente? A ver, todo o proxecto sai de que nos avisaran cando lle deron as letras galegas a Xela Arias para facer un espectáculo. E eu busquei e rebusquei cousas de Xela Arias, lendo unha das entrevistas que ademais saen no libro Poesía Reunida. Ten por aquí nunha das citas na que dicía o de: se non tivera o recurso de esparexer os fantasmas nos signos das letras, e ben seguro, sería delincuente. Delincuente ven un pouco dese xogo de querer apropiarnos o que nunca se tivo en conta, porque ao final, quen son delincuentes? É que isto ten moitas voltas, porque nós chamamos delincuentes a kinkis, a persoas pois que atracan bancos, a quincallada toda que non ten estudos. Claro, pero logo quen nos rouba miñóns? Podería ser eu delincuente co meu máster, coa miña carreira? Podería ser eu delincuente? Falas concretamente dunha delincuente, a Maradona, de Sí. Vigo. Non sei se nos podes contar un pouco máis da súa figura. Moitas persoas coas que eu falei recordana como Eduarda. Estes días hai unha persoa que me dixo pois, que se chamaba Bernarda. O que se recolle nos xornais era Bernarda. O que a min me dixo a xente era Eduarda. Era a líder dunha banda así de delincuencillos que había por ali. Esta era pois, a de La Ferrería, que era unha zona do Casco Vello, pero que logo estaban a banda de poboadores a 500 metros máis aló, estaba a banda de travesas. Vigo eu creo que era un espectáculo. Era a líder dunha banda de delincuencia juvenil. Ao final detiverona por atraco a man armada e logo morreu no cárcere de Sida. Cando empecé a ler titulares e así, sorprendeume que era moi de película e que era unha muller, tamén me sorprendeu. As películas de cine kinky teñen un imaginario moi cis hetero masculino, normativo, branco. Nos no proxecto queremos darlle tamén unha voltiña a iso. A idea da Dire de Alba Domínguez e un pouco de todes en xeral non é recrear ese tipo de violencia. O texto xa é bastante violento e a música é bastante escura, entón nós o que queremos é ser delincuente. Bueno, ti vas ser delincuente cookie. Delincuentes cookies, sí somos. Queremos contrastalo e darlle resposta á violencia do sistema a nosa tenrura. Esta historia da Maradona vai che levar a un contexto histórico moi concreto e a falar desa historia máis obreira. Que eu, sobre todo, fixen este proxecto para investigar sobre a historia de Vigo, porque empecé a descubrir que houve un montón de revoltas, que Vigo é unha cidade dunha tradición moi anarquista e moi ácrata, e iso, pois, a día de hoxe, eu vou moito fora e rins non é que se rían de min, pero sempre me din: es de Vigo? Del Dinoseto e de las Luces. E a min tamén dame como unha certa pena. Ao final eu non me remontei moi atrás, creo que o máximo que fun foi a 1972, porque foi a folga xeral do Estado, que en Vigo houve movimento social. Co que fun vendo con esta historia que descubrín de la Maradona, empecé como a ver textos de outras autoras. Adiós María de Xoana Torres está nese contexto. E os primeiros textos de Queisán, de María Xosé Queisán, están aí tamén. Mais ou menos nese intrahistórico escribiu Xela Arias. María do Carme Krukenberg tamén. Marga do Val. E eu logo tamén pois cito varias revistas literarias que eu creo que están moi no esqueso. E a ver, eu tamén quería crear un universo super kinky. Pasei escribindo pois desde principios de 2021 ata hai 2 meses, como a quen di. Até que me concederon esta bolsa de creación de Ensaya, que aí dixen: vale, pois a tope con todo, vamos facelo. Eu desde o principio vino así como un vídeo kinky. Aparte eu digo, ao final do texto digo: a min tamén me gustaría non fantasear con ser a líder dunha banda de delincuencia juvenil dos 80, pero é que non me deixades máis remedio. De poder eu estar a justo na academia, quizáis estaría. En que consiste exactamente o proxecto, máis ou menos? Vai ser un formato, para dicilo rápido, un formato videoclip no que vai levar a banda sonora que compuxo
puxo Morlitam, que é Olga Martínez, e o propio texto recitado. A duración do vídeo é moi longa para un videoclip. A duración son 10 minutos, que o que vai levar son imaxes orixinais e imaxes de arquivo. Queríamos así tamén pois mesturar a realidade histórica con esta ficción que nos montamos e que nos traemos o presente. Se queredes saber un pouco máis tamén sobre todas as persoas que están traballando neste proxecto, para que se queden os cartos, tedes a ligazón na caixa de descripción, como é que a xente pode chegar, se nos podes contar un pouco dos niveis, e tamén que recompensas hai. Recompensa number one. Isto que está aquí. Sí. No. Nos niveis de patrocinios de empresas, por unha cantidade bastante baixa, vou eu ao sitio. Logo non quedo, pero eu vou ao sitio e presento o vídeo. Vale, pois eu puxen estes nomes. Eu intentei nos facer divertidos. Entón empecé a pensar en cousas que tiñan que ver con delinquir. Si de verdade alguén non pode achegar 15 euros, prefiro que non os poña e que lle raya a cabeza a outra persoa. Entón está ao nivel furto. Claro, un furto non chega a ser un roubo, porque a diferencia é que o roubo ti extraes conscientemente e o furto é unha cousa que faz en plan, bueno, leveimo, pero sin mala intención. Logo está o tirón como o super representante do cine kinky. Entón esas son parches. E logo está o nivel delincuente. Esta é unha proba que fixemos, pero non vai levar un ribete vermello por aquí e outro por aquí, e vai ser chulísima. Vale, atraco a man armada. Este é que tiña moita gana de chamarlle así, porque me parece xa un nivel de pasta grande. Entón todo o pack está valorado en 70 euros. Oi, delincuencia juvenil. Este dixen, bueno, a ver, si se organizan entre dúas persoas, é unha maldad. E aquí levas pois dúas de cada. Este igualmente sabe moito máis barato, porque o que estaba valorado en 70, agora son 50 por persoa. Banda organizada. Pensei estes niveis e era xa en plan, veña, que anda máis? Este moitísimo máis barato. Pero tes que encontrar dúas persoas. Hai que organizarse para delincuencia. Se alguén quere organizarse para facer unha banda organizada ou para facer o nivel de delincuencia juvenil e non ten con quen, podedes deixar un comentario neste vídeo, entón podedes poñer aí busco banda organizada e respondedesvos por aí. Sí. E se queredes, poñémosvos en contacto. A quen se organice por grupos, eu vou máis asegurar tamén de que teñan sorpresa extra. E logo, pois, aí para baixo xa son packs de publicidade que, bueno, iso xa as empresas si queren velos, pois a cambio de diferentes recompensas, pois o poñemos. O seu nome ven nos créditos, ven nos cartéis, se dan máis cartos, poñemos o seu logo, e logo se dan máis pasta aínda, pois facemos unha presentación coa proxección do vídeo. É moi importante que a xente intente achegar, se non poden achegar, polo menos difundilo, porque precisades chegar a un mínimo. Si non chega, Berkami funciona todo ou nada. Se non chegamos aos 4.800, a mí non mos dan e volven os vosos petos, pero entón o proxecto non se fai. Podes darnos como así 3 razóns, 3 titulares polas que a xente debería apoiar o teu Berkami? Unha nada seria é polas risas. Razón dúas. Xusto no intre histórico real presente que nos toca vivir, eu creo que botar a vista atrás e ver de onde ven toda a violencia que reproducimos e toda a violencia da sociedade na que vivimos, eu creo que está interesante. E razón terceira, para callarle la boca a los fachas. É que esta eu creo que vai un pouco fiada anterior, que é recuperar referentes, e ter referentes. Non só as persoas que saen no vídeo, sino as que se mencionan. Que ao final, pues, os referentes que temos son cis, hetero, branques, europees, españoles en moitos casos. Temos que abrir así un poquinho a cabeciña. E daría unha cuarta que é porque nos lo vamos a pasar super chachi. Antes falábamos de referentes na literatura e a min hoxe tamén me interesaba facer contigo unha sección que levo moito tempo pensando, mas que nunca comezara a facer con ninguén e penso que ti és como a persoa idónea. Que vamos facer unha entrevista arredor dos libros. No día vai ter que recomendar libros con respecto a propostas que eu lle faga. A primeira proposta é que libro darías de presente a unha persoa que odias? Cobiza, de María Reimonde. Empezamos forte. Pois sí, porque ao final é un libro que fala un pouco sobre desexar, ajoidar aí o que teñen o resto e que che dea igual si arramplas con todo, que che dea igual si a humanidade se acaba, che dea igual os teus privilexios de persoa branca, cis, hetero. Se tiveses que ser un libro en galego, que libro sería? Gustaríame moito estar dentro da historia de Belloucas e Minchas, que acabo de ler o teu libro de Non estamos quebrades, tamén sería super divertido. Encantaríame estar dentro do libro de Hai quen escolle os camiños máis longos. Bueno, tamén me gustaría moito estar dentro do Ajolote de Lara do Pazo. Eu dicía o máis, se ti foses un libro en galego, cal serías? Mira, estuve vendo aí Baliza, eu tamén podería ser Baliza. Imagina que agora vamos facer unha cápsula do tempo para o futuro e só podes incluir un libro en galego, cal inclues? Que... Como era ese título? Algo en plan de Pondal violador ou non sei.
Misoxinia e racismo na poesía de Pondal. A mí me parecería genial abrir esa cápsula do tempo e atopar simplemente misoxinia e racismo na poesía de Pondal. Imaginas que é unha situación onde se queimaron todos os libros, non existe ningún libro, non hai ninguna referencia, e de súpeto un libro falando doutra obra literaria que non existe? En realidade sería bastante interesante, porque un único libro daríalle así xa como un máis de contexto. Se agora puideses coller un libro que xa está escrito e xa está publicado, ser tú a persoa que o escreveu, que libro escollerías? Aquí gustaría meter escrito moitos. Como se chama este libro de Andrea Nunes? Eso, Todas as mulleres que fun. Con Adiós María, así que, joder, lín ese libro e pensei, como me gustaría a min ter escrito este libro? De todos os libros, todos os exemplares que tes, hai un incendio e ti só tes a oportunidade de salvar un libro. Salvaría a Simón. Non sei se salvaría a Simón. A primeira edición é moi bonita. Isto vai soar como moi gallegueiro, sin ser yo nada deso. Moitas veces levaríame cantares gallegos. É un libro que eu volvo moito, e non polos motivos así en plan, no, Galicia, terriña, sino porque creo que é un libro no que hai mogollón de violencia e no que hai un montón de cousas nas que a día de hoxe están aí, rollo abusos de poder, abusos da igrexa, violacións. Unha cousa que tamén salvaría sería o fanzine de Arancha, de Flor de Cempasúchil. Levaríame moi fuerte Flor de Cempasúchil. Gústame moito. E quizáis máis que libros levaríame un monte de fanzines. E se puideses conseguir calquer edición de calquer libro en galego, cal collerías? A ver, este xa é repetido, porque, por exemplo, Adiós María de Xoana Torres non hai forma de atopalo. E intentaría conseguir Tigres como a cabalos, de Xela Arias. Tigres como a cabalos sempre foi un libro fetiche que eu quixen ter, que o volvan a editar. Se agora hai un esconxuro, e por culpa deses esconxuros só podes ler un libro en galego pro resto da tua vida, non podes ler máis libros, que libros collerías? Circe o prazer do azul, de Begoña Caamaño. Ese libro sempre me transmite moita paz. Porque me dá así, sabes, dame como a impresión de ser un sitio super cálido, que se fai un pouco de frío non che molesta. E se pudese voltar a ler un libro por primeira vez? Fora do normal, ou sumo ya aí, porque son os dous de María Raimondes, anda que poderían ir diferentes, en Vías de Extinción tamén me gustaría. Porque ademais, bueno, empata cunha historia que pues, fala do Cubi, eu tamén estudei no Cubi, ese lugar. Cal é un libro que todo mundo temos que ler? O Seike. O Seike de Susana Ariens. Ainda que conta como cousas que poderían ser escuras, eu ao ler o libro tampouco teño impresión de escuridade. Que, bueno, a ver, esa é unha cousa pues, que fai moi ben Susana. Ela contache, sí, Susana. A defunción dos sexos de Daniela Ferrandes, penso que tamén é un libro que todo o mundo debería ler. O último ano tamén estaban o de Memoria Diversa, que fan esa busca de referentes LGBTI que máis, que non temos. A ver, logo fase do que queirades. Non vos estamos obrigando. Un libro que pensas que é imprescindible que alguén traduza ao galego? Buah, este a mí pareceríame super divertido ver traducido ao galego Panza de burro. Sería divertido ver como fan esa traducción. Nuria, para que non nos saiba, ten dúas cadelas. Se tiveses que darlle un libro de presente ás túas dúas cadelas, que libro lles darías? Me encanta. Creo que a Pipa daríalle algún libro de Ledicia Costas, rollo dos mini mortos ou así. Buah, e que Pipa eu imagino tamén lendo novela negra. Mais que lendo, eu imagino escribindo. De feito, eu sí que lle escribellos moitos poemas ás cadelas. E nun deles eu dixo algo así como que Pipa escreve todos os asesinatos e eu non teño tempo de imaginar. E a Luna... Este dos gatos de Eva Mejuto. Ten varios. O día que choveron É gatos... que eu solín ese. A ver, é que ese non sei se a Luna lle gustaría. Sería xogar un pouco cos seus sentimentos. Que darlle a un can... Claro, sería xogar cos seus sentimentos. Pero a Luna, eu claro, imagino escribindo narrativa, historias tranquis, narrativa de aeroporto. Por un accidente, ficas pechade na Biblioteca de Galicia. Ti de súpeto tes moitas ganas de cagar e non tes con que limparte. Entón tes que coller un libro para limparte con el. Que libro colles? Eu collería o libro negro da literatura galega. É de Carlos Callón, verdade? É de Carlos Callón. Sí, no, este digo que o explico porque, claro, a min o libro encantoume, o sea, quero dicir, o libro está genial. Pero vino e dixo, a ver, é un libro así, bastante grande, un libro así moi longo que diga, que non se note, que lle quitei un par de páxinas. Carlos, sentímolo. Se agora mesmo puideses encargar un libro a unha persoa escritora sobre a temática que queiras, a quen lle encargarías e sobre que temática? Gustaríame unha novela de crimes de Lara do Paz. Gustaríame moito ler unha novela do que sexa de Xiana Arias ou de Olalla Cociña. Pero sabes que faría eu? Faría como unha novela a moitas mans con persoas que están na sega, Bea Maceda, Marga Doval, Eli Ríos, Susana Arias, con Andrea Barreira, con María Raimondes. Un poemario de animais acuáticos inventados de Antía Marán
Errante ilustrado por María Montes. Unha novela de crimes de Branca Trigo. Un poemario escrito por Branca Trigo e Silvia Penas. De Afra Torrado tamén me gustaría ver unha novela. E ia che preguntar tamén se tiveses que escribir un libro a 4 mans con outra persoa con quen o escribirías, pero penso que xa respondiches bastante. Bueno, en realidade sabes con quen o escribiría? Con María Lado. Gustaríame moito. Se tiveses que ficar fechade nun elevador durante unha hora con unha persoa escritora, con quen sería? Claro, aquí eu creo que chamaría a varias persoas. Bueno, a Lucía Aldao, por exemplo, quedaría... Eu penso que quedaría unha hora nun elevador con Lucía Aldao. Con Andrea Nunes tamén me quedaría. Pero... Temos unha festa nun elevador. Tamén, sí. Tamén quedaría pechada con Tamara Andrés. Quedaría con Cintia Ermitas, con Afra Torrado, Ángela Lema e Sara Villar. Espero que alguén levase algo en claro de todo isto, que lle axudásemos a descubrir leituras ou calquera cousa, ou descubrir a Nuria, que iso tamén é bastante genial, a verdade. Queríamos lembrarvos un pouco o Berkami, que continúa aberto, que simplemente tedes por aquí a ligazón, tamén está na caixa de descripción. É moi importante que acheguedes e podedes, e senón que o partilledes, porque temos que chegar a un mínimo para poder realizar o proxecto. Sí. Así, para acabar, queres dicerlle un pouco a xente onde te pode encontrar para continuar seguindo os teus proxectos? Podedes atoparme facendo excels na miña casa. Podes atoparme en redes, saio como Nuria Vile en todas as redes. Teño unha canle de YouTube, está en Barbeito, e que leva moito tempo. Nuria, no seu perfil, ten como moitas publicacións que son vídeos breves que podedes subir as vosas historias para difundir. Deixamos de novo o Berkami na caixa de descripción. Suscribidevos! Dadelle a... Justame. A like. Like. Allá. Sí. Justame. Deixai un comentario, iso é moi importante. Creo que poderían comentar o libro co que limparían o cu, con quen se meterían dentro dun ascensor, os libros para as cadeliñas ou para mascotas en xeral. Obrigada por vir este aquí. A ti por un saúdo contarme. e ata a próxima.